Somos alumnos de cuarto B e vimos a representar unha obra chamada Ai, mamaxiña que medo. Ai, a que me importa? Nico! Ai, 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 vaya trompada levei. Ai, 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 teño que reparar a vasoira. Xa hai tempo que fallo o tren da ferraxe. A miña vasoira vai bella como a min. Calqueira día morremos as dúas afuciñadas. Ai, vou ver onde caín, a ver se acertei co sitio. Anda, se non trouxen as gafas de cerca. Vou preguntar a esta xentiña. Vostedes, isto é Salundes, non, si? Non. Si, isto é Salundes. A mí non me engana un pipiolo calqueira. Ai, ai, deu-me o lombo. Voume sentar neste curruncho mentres agardo polas miñas comadres. Miñas donas, meus señores, aquí estamos os tres cegos. Vimos contar unha historia, ai, mamaxiña que medo. De meigallos e fantasmas, de vampiros e morcegos, ruxe na negrura, ai, mamaxiña que medo. Remirado e relambido, neste arrepiante castelo, vive xigante Xubenco, ai, mamaxiña que medo. Ten Xubenco grandes dentes e grandes ollos funestos, ten voz de trono arrepiante, ai, mamaxiña que medo. Cando se a noite pecha, se o Xubenco famento, papa o primeiro que atopa, ai, mamaxiña que medo. Logo de papar a xente e co bandullo xa cheo, deítase cun ollo aberto, ai, mamaxiña que medo. Asexando todo o día, este xigante nocento quere engulirnos a todos, ai, mamaxiña que medo. Quen atope co xigante pode facer testamento, non fuximos por si acaso, ai, mamaxiña que medo. Va, andrómenas, paparruchas. Que se vai creer semellante parvada? Nos? Como? Creedes vos semellante historia? Sí. Pero que clase de xente vive neste lugar? Se ese conto non asusta menos de chufeta. Oh, canta aburrero. Sodes todos uns cagainas. Sí, señor. Uns cagainas aparrulados, uns papalestóns, uns paifocos, uns... Alto aí, un momentiño. Desculpe vostede, señora, pero non imos permitir que unha forasteira veña a facer a chufa a nosa conta. Sí, porque vostede é unha forasteira. Ben se ve que se fose de aquí non andaría tan arrinchada ni tanto tan acheira. Nin tería a lingua tan afiada. Sí, señora, que os habitantes todos presentes deste lugar ben sabemos que o xigante Xubenco non é un conto. Ai, non digo o seu nome, que me dá un desmayo. Ai, sí, sí. Cando oigo dicir Xubenco, dame unha comechón. Ai, sí, sí. Parade, que se decide Xubenco, espirro e non dou parado. Ai, sí, sí. Eu me dicir Xubenco a chorar, ou sei de chorar. Ai, sí, sí. Alto, un momentiño, que se tenedes pensado fingar o moco moito tempo, podedes aforrar o traballo. Non soporto os melodramas. E que ven sendo vostede se non é moito preguntar? Oh, disculpen, que non me presentara. Chámame Celidonia Colondra, e son bruxa profesional. De aí que non me asustan as historias de ogros nin xigantes, por moi lambóns que sexan. Oh, unha bruxa! E como foi que caeu por aquí? Víronme caer. A miña vasoira vai bella, pero o piloto automático aínda funciona de maravilla. Foi dicir, vasoira, Salundes, e caer sustiño aquí. Vos sería aterrar mellor que caer, pero que se lle vai facer? E por que quería vir justamente aquí? Pois verá, todo o mundo sabe que de cando en vez as bruxas facemos unha xuntanza coa lúa chea e esas cousas. Sempre buscamos un lugar solitario como este. Inda que chegar foi un barullo. O tráfico polo ceo anda cada vez peor. Avións, satélites e toda esa ferrallada voando por aí solta. E menos mal que cheguei a primeira. De seguro que as outras aínda están nun atasco. Pois sí que é curioso, porque aquí hai tempo que non chegan visitas, nin os
axencia de viaxes que en Salundes non hai nin turistas nin mosquitos. Sempre van xuntos, uns e máis os outros. E nunha noite de Brusas non hai nada máis molesto que os mosquitos e as fotos dos turistas. Acogre, señora Brusa, que aquí deses turistas non lle hai, non. Pero como vai a velos? Se os primeiros que chegaron eran uns papás. Sí, ao ver o castelo dixeron: "Oh, wonderful!" E alá foron. Pobres turistas, o xigante papounos a todos. Xa o decía eu, mira que pasar as vacacións no bandullo dun xigante. Ese cadro estaban de lúa de mel e todo. Alto, un momentiño. Queren decir que o do xigante de verdade? Sí. Pero alguén tendrá que facer algo para resolver o asunto. E o rei? Teredes un rei que vos defenda? Non, a ese papouno tamén. E o alcalde? E o garda do tráfico? E a presidenta da APA? Papounos a todos. A todas as autoridades? Carafio, pois sí que ten bo dente, ten Xuvenco. E agora que pasa? Tedes medo tamén ao cura? Non, o cura papouno hai tempo. Esa campaña que pusemos na porta do xigante. Se venos de aviso cando sae do castelo. E máis vale correr, porque lle aseguro, señora, que o xigante tanto lle ten un menú cama outro. Na merenda de onte pillamos 4 porcos que tiño. E bebe os 20 bocas de piña que guardaba eu na taberna. E gracias a que estábamos agochados, que senón, hoxe non quedaría de nós ningún oso para rillar. E que facedes aí parados? Correde! Eu non dou moito creto a esta historia, pero, polo sí ou polo non, non vou agardar aquí a que chegue un xigante. Así que arranca, vasoiriña. Oh, dice narre, vasoira. Agora que chega o xigante, non arranca. Oh, que fas aí, desgraciada? Non tes medo do enorme xigante Xuvenco? Vaite, fuxe. O xigante non sei, pero ti sí que eres grande. Va, eu son un simple morcego do castelo. Pois se o morcego ten ese tamaño, non quero nin pensar como será o xigante. O xigante é descomunal. Faise noites só coa súa sombra. E tiveche sorte ti hoxe, porque o meu señor, o descomunal xigante Xuvenco, está doente e non pensa ixar a cama. Mandoume sair a min para que buscara un doutor. Ai, meu pobre, e cal é o mal que padece? Non che vou dicir. Os informes de saúde son confidenciais, e máis tratándose dos informes de saúde dun xigante, que logo todo se sabe e pérdese o respecto. E xa está ben de tanta tarola. Veña, é urxente localizar un médico. Médico, un médico. Hai algún médico na sala? Como vai haber un médico? Se papou o xigante hai 3 días. E de sobremesa papou o ticario. E agora que vai facer vostede? Non sei, vou aviado. O caso é que o meu señor, o descomunal xigante Xuvenco, precisa axuda de contado. Está moi maliño. E vostede non é por molestar, pero coa pinta que ten, non ser unha bruxa. Sí, señor. E vostede é moi agudo. Pero se pensa que podo ter un remedio para ser xigante, vai dado. Son bella e desmemoriada. Non me lembro das recetas de meigallos nin de bebedizos máxicos. Ademais, teño as miñas ocupacións. Imos facer unha noite de brusas e casualmente por ali veñen as miñas comadres. Telidonia, a miña comadre, Telidonia Colondra, a veterana de todas as meigas chuchonas. Hola, boas. Hola, Chicha! Canto tempo, pero é esta pequena chicheta? Sí, é a mesma, pero xa non é pequena. Vai crecida. E esta é a súa primeira noite de bruxas. Ten unha ilusión de veces por aprender o oficio. E por que leva esa pinta? Oh, xa sabes, a xuventude de agora. Ademais, fai carreira nunha universidade estranxeira. Chincha, non me veñas a min con esas carbadas, que as bruxas non vamos por aí con cursiños de inglés. Falamos todos os idiomas dende o primeiro día. Acouga, madriña, que
que os meus estudos céntranse nas novas tecnoloxías. E se cadra, o día de mañá entra na Citroën, porque dixoche comadre Celidoña que as bruxas como nós temos xa pouco futuro. E menos imos ter se ficamos aquí paradas. Alá arriba hai un xigante, e se o deixan va como un monteiro, así que arranca a túa vasoira e ímonos voando. Non pode ser, Celidoña, o que eu dicía. Non somos nada, non teño vasoira, non pasou a ITV. E a túa xincheta? Onde vai a túa vasoira de voar? Ai, madriña, aínda non teño idade para o carné de conducir. Perdoen, pero vostedes veñan a falar de vasoiras, e aquí o que hai é unha emerxencia médica. E por moi chochos que estean, as bruxas sempre traballan na rama sanitaria. Así que agora mesmiño ven comigo ao castelo e preparar un bebedizo máxico que poña remedio ao mal que padece meu señor o colosal, o xigante Xubenco. Alá arriba! Nin de broma. Non hai ascensor, non hai vasoiras de voar. E que me din a min que non nos vai engulir en canto cheguemos. Pois que queres que che diga, Celidoña? Nestes tempos que corren, no que todo é de mentira, a min pica unha curiosidade por ver un xigante auténtico. Se cadra é un príncipe meigado e se lle dou un bico de amor, pode que volva ao seu tamaño natural e case comigo e... Ai, nena, que barbadas se te ocorren? Deixa, son cousas da idade do pavo. Veña, imos as tres na túa vasoira. Mecánico, un mecánico. Isto é unha emerxencia. Hai algún mecánico na sala? Aquí mesmo, señoras. Talleres Ferraganchos, servicio de grúa, concesionario oficial Chambón. Cal é o problema? O problema son os anos. A miña vasoira vai bella e non quere voar. Imos ver. Motor de arranque estragado, tren de aterraxe escachado, depósito de combustible bota por fora e, o máis grave, hai piollos! Ah, iso é normal. Hai quen ten un gato ou un can. Eu teño piollos de toda a vida. O caso é que non o podo amañar, son 30.000. Pois con 30.000 piollos, se os poñemos a todos de acordo en dar un chifo ao mesmo tempo, aínda podemos subir ao castelo. Boa idea, Chincha. Alá imos. Piolliños todos, unha, dúas, tres, Celidoña, mete a segunda. E quen me paga o meu desplazamento? Dereitiñas o perigo E axudadas polo vento. chegan as tres bruxas tolas. Ai, mamasiña, que medo! Ese es mío. Ai, ai, que golpe. É un dente menos. É a noite de bruxas máis emocionante da miña vida. Morcego, e onde é que está ese príncipe meigado de xigante? Non é un príncipe meigado. É meu señor o descomunal xigante Xubenco. E advirtolle, mociña, que non lle gustan os bicos nin as carantoñas. Ai, picoume un bicho. Sería o dos piollos. Non, Chincha, semella picadura de mosquito. Van encher o corpo de espullas. Ai, picoume a min tamén. Temos de mosquitos. Se cadra non é un mosquito. Pode ser un príncipe meigado que semelle un mosquito e... Oi, Chinchetiña, escoita ben a túa primeira lección nunha noite de brusas. Os príncipes emeigados non existen, porque as brusas temos máis que facer que ir emeigando e desemeigando a realidade. Así que se quere seguir pintando mosquitos, gigantes ou morcegos, alá ti. Pero eu, se ves ese mosquito, esnago sin miraventos. Buah, o meu príncipe mosquito esbalangullado. Celidoña, muller, non sexas tan bruta coa rapaza, que está sensible. Que a idade do pavo, recontra. Pois que aprenda dunha vez que somos brusas e que o público anunciamoslle unha de medo. E que a pouco que me descoide, isto convértese nun melodrama. Remataronse a discusión? Pois vale, vou buscalo. O meu inmenso señor, o xigante Xubenco. Vale, aquí agardamos. Ai, que emoción. Que besta horrible estará a piques de aparecer. Ai, mamasiña, que medo. Miñas donas, meus señores, aquí
o meu titánico señor, o xigante Xubenco. Que xigante vostede? Que broma é esta? Non é broma ninguna. Eu son o xigante Xubenco. E a miña doenza é esta. Estou encollido. Lavaríase moito. Eu por eso non me baño nunca. Non, señora, non. Foi así, sen máis. Espertei pola mañá e xa estaba pequerrecho. Xa ben, nin xigante nin nada. Estos calzóns están encollidos. Está clarísimo. Antes era vostede un xigante porque lle chucharon o sangue e agora volve ser un príncipe normal. Pero que di esta tola? Eu son o xigante Xubenco e non un pitiminí de príncipe. É a idade do pago. Vale, pero eu preciso ser un xigante de novo. Eu non consinto que me tomen o pelo. A ver, que remedio traen para mí? Ai, meu neniño, hai 30 anos levábamos toda clase de bebeditos máximos. Agora só temos pastores da reuma. Para vesícula, Para o mal de amores, Para o colesterol, para o ácido úrico, para o acné juvenil. Basta! e o termo co caldiño quente. Para os gigantes encollidos non levamos nada. E mira que tiña eu ganas de ver un xigante de verdade. Oh, morcego, bota fora da miña vista toda esta cacharrada. E fai que se vai aquí esta tallo de tola. Sai de min, que desgracia. Se cadra, eu podo atopar algo. Non, filliña, non. Que vas poder atopar ti se aínda és moi nova? Os cambios... Non, Sí. Os cambios de tamaño son os máis difíciles de bruxería. Nos meus mellores anos preparei moitos bebedizos de agrandar en coller gigantes. Pero agora de vella vou desmemoriada. Non me lembro das recetas de megallos nin de bebedizos máis. Imos, que aquí non pintamos nada. Pero él domina as novas tecnoloxías e casualmente levo aquí na miña maleta un ordenador portátil do máis xeitoso. É o último descubrimento cibernético, o máis avanzado do mundo da robótica. Oh, será para botar o mal de ollo, non, si? Non, chámase Oculistus, todo sabe e todo pode ver, dende as cousas máis grandes ata as máis microscópicas. Domina todos os datos, toda a sabedoría. Non sei, a min as cousas modernas... Oh, e ten mando a distancia. Canta traballada inventan hoxe en día. Oculistus conectado, sinalar opción. Primeiro plano tipo Xubenco, describir problema. Tipo xigante con encollemento agudo, causa descenso do volume do seu sangue de orixen parasitaria. Que ben fala, non entendín nada de nada. Está claro, Oculistus di que o xigante lle chucharon o sangue, por iso encolleu. E quen foi o chuchone? Quen foi? Game over. Vaya, susto agora quedou sen batería. ¡Ja, ja, ja! Así que hai alguén neste castelo que anda mollada a palleta conta miña. Vou dar contigo, bicho piolloso. Sesas quen sesas e te agaches onde te agaches. Ti, non seas fantasma. E deixa en paz esta xente que me están a botar unha man. Meu pobre, vai coller un trauma. Non será el o que lle chucha o sangue? No, as fantasmas son espíritus puros e non se alimentan. Pois está ben lucido para ser un espírito puro. Se cadra é o espírito puro dun príncipe meigado. ¡Maldita idade do pavo! Anda, se xa é medianoite. Boas noites! A ver se outra vez fan menos barullo, que así non hai quen pegue ollo. Se carro unha pirata de sangue! Ramiro! Celidonia! Ven nos meus brazos, Ramiro do meu corazón. No, verte, Celidonia, meu amor! Cuidado, madriña, que un vampiro, os vampiros chuchan o sangue. Que vai chuchar?
Ramiro é como se fose o seu príncipe migado. Agora de bella a idade do pavo, non? Un momentiño. E quen lle deu permiso a vostede para instalarse aquí? Por moi inofensivo que sexa, o castelo é meu. Vostede perdoe, pero eu pensei que isto é un turismo rural. Nada, fora, que isto se parece unha vez. Adeus, Ramiro! Adeus, Ceidonia, cantarei por ti e levareite no meu corazón. Celidonia, muller, Ai, síntome nova despois de encontralo, meu amor. Celidonia, muller, ten un pouco de sentido, que xa non és unha mociña. Ai, pois eu síntome como unha rapariga. Se me lembro da maneira de facelo, que me dizo de agrandar gigantes. Oh, Buasiña Morcego, trae de novo os cacharros. Ánimo, Celidonia, xa estou lista. No termo do caldiño quente, bota un chisquiño de sabón de lagarto que boa falta lle fai. Engádelle un pouco de laranxa de metilo, unhas tapas de cocodrilo, Pichaclán, xa está. Que boa pinta ten. Guaf, e teño que beber esa porcaría. Sí, pero hai que deixalo un pouco de jugo. Non vai fallar. Hurra! Somos bruxas outra vez. Ja, eu vou ser de novo un terrible xigante. Alto aí! Pensa seguir por aí papando xente? Non aprendiches nada de toda esta historia? E que tiña que aprender? Eu fui sempre un xigante canalla malvado. E non me veñas ti agora con leccións. Eu son como teño que ser. Pois todo o mundo aprende algo. Eu os aprendín que un xigante ningurrias como a ti non merece ter amigos que lle boten unha man. Acouga, chinchetiño, que en canto veo preparado, vaise converter nun xigante grande de corazón. Como que de corazón e de corpo? Non te queixes, a grandeza de corazón é o mellor que pode ter unha persoa. Ben mirado, levade razón. Eu vivía sempre aquí só como un morcego. Calqueira día papaba o tamén. E agora teño o castelo cheo de xente que me axuda. Xa non preciso bebedizo, porque xa noto como vai agrandando o meu corazón. Queremos moitísimo a todos. Morcego, vais a salundes e dille a todo o mundo que veña, que xa son boa persoa e grande de corazón. Sí, señor Xivenco, que enorme corazón. O que eu temía, xa se montou o melodrama. Vai ser mellor que leve o bebedizo á cociña, non vai a ser que se esparexe por o chan. Nada, Seranquiño. Cando queiras xogar a dominó, xa sabes onde estamos. E cando teñas fame, vas ao mercado como todo o mundo. E xa está. Socorro! Hai un mosquito na cociña! Pois esmago! Que espacífico! Agora vai ser un mosquito grande de corazón. Estaba bo ese caldiño. E non terán por aí outro para semigar un príncipe convertido en mosquito? No. E aquel xigante larpeiro, co seu corazón inmenso, fíxose home de proveito, mamasiña que escarmento, e poña moito cuidado, que anda por este colexio, un mosquito chuchonero, ai mamasiña que medo. Moitas grazas por vir, esperad un momentiño que os imos enseñar unha cousa máis. Ahora os vamos a presentar la historia y algunos personajes del cuadro de las meninas. Hace como 300 años vivió un pintor muy famoso llamado Diego de Silva y Velázquez. Vivía en Madrid, en el Palacio del Rey, porque era el pintor de la corte. Los reyes eran Felipe IV y Mariana de Austria, y querían un cuadro donde apareciesen todos, y le encargaron el retrato a Velázquez, y así lo hizo. En el centro pintó a la infanta Margarita de Austria, que era la hija de los reyes, rodeada por sus sirvientes y las meninas. Aparecen los reyes y el propio Velázquez.
aparece el perro favorito de la infanta, un mastín al que llamaban Salomón. Mario Bárbara, qué feo. ¡Ay, le tiene la patada en el culo! Isabel de Velasco. María. Ocho, Ángela, ¿cómo está más? Esta es la infanta Margarita. Tenía unos 5 años cuando se pintó el cuadro. Toda la representación giraba en torno a ella. 10 años después se casó y a los 22 años murió. Y al casarse se convirtió en la emperatriz de Austria. El cuadro está sosteniendo una jarrita roja con la mano derecha. Y el cuadro está pintado con unas pinceladas muy sueltas. Esta es María Agustina Sarmiento. Es la menina, aparece inclinada y le ofrece la jarra. Este trabajo lo realizaban las mujeres que pertenecían a la nobleza. Los brillos y pliegues de la ropa aparecen pintados con gran realismo. Esta es Isabel de Velasco, fue menina de la reina primero y luego de la infanta. Era hija de un conde y no se llegó a casar. Murió 3 años después de haberse pintado el cuadro. Y su ropa, hecha de sedas, parece pintada con pinceladas sueltas. Esta María Bárbara es una enana de origen alemán. Los enanos y los bufones eran frecuentes en la corte y servían de diversión. Nicolás Pertusano tiene aspecto infantil y en realidad es un enano adulto que es ayuda de cámara del rey. Y en el cuadro aparece jugueteando con el mastín. ¡Wow, wow! Este es el mastín Salomón, el perro favorito de la infanta Margarita. Velázquez, el pintor se pinta a sí mismo como si fuera un autorretrato. Aparece con la paleta de pintor y pinceles. Además lleva la cruz de Santiago en el pecho. Velázquez se pintó mejor de lo que era. Velázquez fue el pintor de luz. En él se ven influencias de otros pintores como Van Eyck y también sirvió de inspiración para otros pintores como Goya y su cuadro Familia de Carlos IV. También sirvió de inspiración a Dalí y a Picasso. ¿Pero Goya no era un futbolista o qué?